Chámame Celtia e dedícame a facer xollería textil coa técnica do bordado a aire, que é co que se fai a pasamaneira e o traxe tradicional galego. Entón, bueno, traballo basándome en patrons tradicionais, vou collendo das diferentes partes para facer diferentes xollas. O bo é que se pode aplicar en todo, o sea, fago anéis, pendentes, collares, tamén teño algunha peza feita de man que vai dende despois do codo ata a man, como unha especie de brazalete xigante. Agora estou empezando a formarme un poquinho para poder facer algunha peza, tipo roupa, para que se xa todo de bordado a aire. Entón, bueno, que se pode facer calquera cousa, incluso para decoración, para todo. Eu empecei, foi de casualidade, o sea, eu empecei a tocar a pandeireta, e o primeiro ano que me puxen o traxe, vin os bordados, e quedei flipadísima. Entón estive varios anos buscando que me ensinara, encontrei a miña profe Telli, e dai xa empecei a, de repente un día vin que se podía sacar partes dos deseños e xa fui saindo solo. A verdad é que o que máis me gusta é facer as pezas, o sea, a parte de deseñar está moi guai, pero a mí o que me gusta é sentarme a coser, colocar os alfileres, ir colocando cortadillo todo e a coser, o sea, o que máis me gusta. Eu creo que sí que é importante estar dentro da Fundación Pública de Artesanía, porque axuda moito a elevar o valor dos traballos dos artesáns. Nos, ao final, centrámonos moito no noso traballo e non nos damos conta do que facemos, e eles moitas veces pois, tamén nos axudan un pouco a levantarnos. A min, por exemplo, o primeiro ano que empecé a moverme máis, colleronme da man, fixeronme algunha entrevista, e iso, pois, ter este apoio é super importante, porque che dá, ves que tes un respaldo.